moi boas. Levo toda a mañán mascullando, non tarareando, de feito igual agora tarareo un pouco, pero tarareando nunha voz interna o valse de Libunca. Normalmente os gaiteiros de ouvido pásanos iso. Algún gaiteiro que non é de ouvido e de partitura me dirá non, iso pásanos a todos. Eu, como son gaiteiro de ouvido, pois a nos pásanos muitísimo, non? Entón estamos mascando esa peza. E aproveito esta mascadura do Vals de Libunca, que acababa tocando ao final do día, pois collerei agora non a teño, unha ferramenta calquera seguramente a tocarei, pero tanto mascar tes que tocala, e así cando a tocamos descansamos, a cabeza descansa, senón non. E aproveitando eso, conto-vos algún detalle do que pode ser a gaita galega, porque a gaita galega é moitas cousas, pero vou a contar un detalle que para mí me parece moi interesante. Oxe, se eu, por exemplo, que teño na cabeza o Vals de Libunca, podría ser outro, podría ser calquer peza, San Roque. Claro, imaginades fai 30 anos, 40 anos, 50 anos, eu digo 30, 40, 45 levo coa gaita. 40 anos. Que vades a ver un gaiteiro? Gaiteiro, era un rapaz de 10 anos. Vas a ver un gaiteiro e toca unha peza que che gusta, San Roque, o Vals de Libunca, calquer peza. E estás mascando todo o día aquela peza que escoitache. Pero claro, non temos, porque non había, ou non nos sabíamos, ou ignorábamos, ou non tiñamos o coraxe para facelo, non había un libro de partituras, donde coller e mirar, non había, non o tiñamos. A mellor había un maestro sen día que sí tiña, pero os gaiteiros que tocábamos de oído non tiñamos esas cousas. Por suposto non había internet, non estaba Google, nin YouTube. Entón, que acontecía? Nin tiñamos amigos. Eu recordo, entre o ano 80 e o ano 90, que os gaiteiros moitos amigos non tiñamos. Porque o que era gaiteiro de outro grupo é como que é de Vigo e de Comesaña de Curuso. Hai unha rivalidade, pois entre gaiteiros había esa rivalidade, non é como a hoxe, que un caja todo como a min, pois caja todo o que sabe, ou sepa moito, sepa pouco. Non. Gardábase, non se contaba. Había que ver quen iba a ser mellor gaiteiro, entón non se contaban esas cousas. Vale. Entón, que ocurría? Que mellor estabas mascando como hoxe o Vals de Libunca ou o San Roque e ao chegar a casa collías a gaita e o tocabas. E aí ven a cuestión. Que carallo tocabas? Se ti escoitache unha peza de 3 minutos a uns gaiteiros tocar, que xa tocarían a súa maneira, claro, e ti retuveche o que pudeche, quedouche aquela musiquilla, pero realmente non sabes como se tocaba. Entón, acabábamos tocando o Vals de Libunca, ou San Roque. Como? É aí a cuestión. Pois cada un tocaba como podía. Logo, co pasar dos anos, aparecían aquela gente que dicían non teñen puta idea de tocar porque se toca así. Deses hai moitos. Deses, así das unha patada no chan, e saltan gilipollas xaito. Pero tamén había algún que che dicía, mira, coño, Xurxo, hoste que isto é así, entón che enseñaban algo, pero eran poucos, eses eran poucos. E entón aprendías. Bueno, así botei moitos anos, máis a mitad da miña vida, tocando dese xeito. Hoxe, temos a sorte de das partituras que as fixo que se lle den por transcribir esas partituras. E temos YouTube. Xurxo Gachía, por exemplo, que enseña a tocar as pezas coa súa partitura, co seu xeito. Nin así, pero vende aí. Vende que eu aprendi moitas pezas polo aire. E a aprender as pezas polo aire, unhas están dun xeito e outras de outro. E co tempo, con máis paso de tempo, cheguei á conclusión
de que aparte de enseñar sempre que se poida unha peza tal como é, pois tamén se poden facer as variantes que a cada quen lle apeteza. Porque son variantes normales e humanas que fan que a música ou algo en determinado evolucione. Evolucionar, a veces é bo, a veces é malo, a veces non é justo de todos, pero evoluciona. Bueno, con isto só vos quero decir que, sabendo como é o Vals de Libunka e tendo a partitura, unha partitura ou dúas ou tres do Vals de Libunka, hoxe tocarei o Vals de Libunka como me saia. Porque teña na cabeza que recordo do Vals de Libunka. E, en fin, espero que isto que vos conto vos pueda servir de algo, polo menos para salir daquele encasillamento destas, as cousas son así, porque as di unha partitura. A vida tampouco é así, porque diga ninguén. En fin, si sirve, sirve. Lume.